Emoción. Vale, pero antes de que entre neste prato a Haruna, saben que foi hai uns días, poucos días, os exames da PAU, da proba de acceso á universidade, do cal a noticia é que aprobaron o 97%, aprobaron. Houve un 3% de mangantería. Sí. Aprobaron o 97%, suspenderon o 3%. Nós queríamos traer aquí a Land Rover un dos que suspendeu, que era o bonito. Pero polo que sexa, non quería vir nin el nin os padres, querían que viñera. Vale, entón dixeron, pois a quen traemos? Pois vamos traer a persoa que sacara a nota máis alta. A máis alta de todas, que foi canto é. Bueno, pregúntolle agora, non? Está por aí, non? A nota máis alta da PAU, a nota máis alta de acceso á universidade, témola aquí, é de Arteixo, non? É de Arteixo, chámase Cecilia Fernández. Hola, Cecilia. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Un aplauso a Cecilia, como Dios manda. ¿Qué tal, Cecilia? ¿Estás moi nerviosa? Bueno, Estás máis nerviosa poquiño. que no examen? A ver, son cousas diferentes. Home, xa, eu entendo que tú ao examen non ibas nerviosa. A ver, sempre tes un poquiño de tensión ao principio, pero logo, a medida que vas facendo os exames, vai como desaparecendo. A min pasábame eso. Irá a mierda, non rise de min, que eu tamén estudiei, non tanto como a Cecilia. Eu min pasaba unha cousa, non che pasa a ti. Eu chegaba ao examen, eu estudiaba moito, non, pero estudiaba. Despois parei de estudiar, pero estudiaba. E entonces eu estudiaba e chegaba ao examen, e cando vi o examen, ostras, vi as preguntas e digo, non sei nada. Pero de repente, parece que me iban vindo as cousas, e entre eso e as chuletas. Pero non usaxe chuletas, non. Nunca usaxe chuletas, nin copiar por de diante. Non. É que moitas veces sento adiante, entón. Pero tú ao millor pasouche como me pasaba a mí tamén, que había moita xente, ou algunha xente na túa clase que che dicía, que se sentaban ao teu lado e dicíanche, podo copiar polo teu exame? A ver, pero así de broma, sabes? Non... Eu de broma non dicía, eu dicía en serio, Alguén seguro que copiou, que che mirou así por encima, non? Pero eso xa non é culpa túa. Claro, aí que fagan o que queiran, que eu non podo Vale, facer contamo da nada. nota, vale. Contamo da nota, vale. Pau, a propia proba, non? Aí, que nota sacache ti? Eu na fase xeral un 9,92. Que fase xeral? Na parte obligatoria que ten que Na parte facer... obligatoria, Sí, na parte de todo o mundo, 9,92. 9,92, dun máximo de 10. Sí. Pero que fallache, non? Pois algunhas cousiñas, Dime é que non que sei. fallara, sabes se xa sei eu? É que non... Ao mellor me dá no meu... Claro, eu non sei exactamente porque non te dino os fallos. No, pero seguro que mirache. Non mirache cal que fallaras? Claro, sí, sei as asignaturas, pero non sei... Non sabes o fallo exacto? Non, porque non xos dan. Vale. 9,92 sobre 10 no xeral. Sí. Que máis? Que máis nota hai? E despois, coas optativas, un 13,72. Vale, nas optativas 13,72 de 14. Sí. Guau. Vale. E aí sabes que fallache tampouco? Non, tampouco. Vale. Entonces, como era? 9,92 E 13,72. e 13,72. E agora eso fai media co bachiller? Sí, claro, eso é coa media xa feita. Porque claro, a nota da PAU é 60% a media de bachiller e 40% a da PAU. Vale, entonces, a túa nota final media de acceso para ir á facultade de acceso á universidade é a nota final? 13,72. 13,72 sobre 14. Vale.
Que queres estudiar? Medicina. E claro, aí medicina pide unha nota moi alta, non? Sí, está ao redor dun 13, depende, ás veces 12,6 ou con 7, non me lembro moi ben. Vale. E tú en algún momento tiñas dúda de que non alcanzaras esa nota ou non? A ver, eu xe entrei no bacharelato sabendo que tiña que sacar unha nota moi alta. Tú no bachillerato que notas quitabas? Todo 10? A ver, sí. Todo 10? Sí. E como se fai para sacar todo 10? Porque, a ver, por moito que estudies, algo podes escapar, ou porque tamén tens que estar nos exámenes relaxada, non? E concentrada, porque hai xente, eu sei, hai xente que estudia e ao mellor os exámenes ponse nerviosa e a veces contesta mal a cousas que si sabe. Claro, non che non, pasa? pero non, supoño que porque afianzo moi ben o que estudo antes e porque non estudo todo o último día. Sempre intento comezar a estudar unha semana antes ou así. Eu tamén facía así, non estudiaba todo o último día. O sea, nin o último, nin o último, nin o... Claro, hai que leválo todo... Vale, por que... Por que médica? Por que médica? Ou xa foi sempre, tiñas claro que era médica? Pois non, antes quería ser violinista. Violinista de tocar o violín? Sí. Carai, vaya giro. Non, sí, pero é que un Pero día... tocas o violín, entón? Sí, claro. Vale. É que un día o meu profesor de bioloxía trouxo a clase un corazón de cerdo e tamén... Home, si calquera outro. Uns pulmóns cunha tráquea e todo iso. Se chega a traer un xamón, me cago na vai. Entón xa... Non. No, pero corazón de cocho fritido. Que? Fritido era. Non. Vivo. Claro, O sea, vivo no. Era dun porco morto. Un porco morto, pero Sí. cantos anos tiñas? Eu, non sei, en terceiro da ESO como 14 ou 15. E ese día foi o que cambiache a querer Pois ser sí. médico? Pero por qué? Non sei, comecei a tocar por ali, como gustábame sangre iso. ali, Sí. Gustábame un pouco... Porque na túa familia hai alguén así, médico, practicante, enfermería, farmacéutica... Non, son a primeira. Sí. Sí. Primeira médico, vas ter que atendelos a todos, eh? Pois xa ves. E xa tes pensado que especialidade ou iso aínda falta moito para iso? Iso ainda falta moito porque eu creo que é mellor aprender en xeral de que va cada especialidade, rotar por elas e logo xa decidir. Tamén é verdad que nos médicos debían poñer, cando entras á consulta do médico, debían poñer ali a nota que sacou. Xa tamén tú pa, non? Claro, pois se vai ela... Ti eres de Arteixo? Sí. Estudiache ali o bachiller en Arteixo? Non, en Coruña, no En Coruña. Colexio Obradoiro. Estudiache en Coruña o bachiller e agora pan de vas ir? Agora, pois, non sei moi ben se quedar en Santiago ou marchar para Madrid. Porque aí son boas facultades de medicina, non? Tanto a de Madrid como a de Santiago, non? Sí. Como hai moitos factores que van a influir, a ver, se quedo en Santiago estaría máis preto da casa, pero se vou para Madrid, pois non tanto, aínda que viría aquí E ás aí veces. decides ti ou teus pais, teu papá e tua mamá? Non, aí decidirei eu, aínda que pedirei consello e opinións. E xa sabes, quer dizer, tú xa sabes como é a carreira de médico? Quer dizer, xa sabes cantos anos vas ter que estudiar, como é todo o proceso, como é? A ver, contame como é. 6 anos estudar, 6 anos o que é a carreira de medicina? 6 anos? 6 anos. 6 anos, 6 anos. Sí, 6 anos. Joder, 6 anos. E pois que ainda ven algo máis? E despois tes que facer o MIR, E o MIR? que é outro ano. Outro ano, 6, xa van 7. Outro ano estudando, Ostras. logo faz o exame, e despois xa estás facendo a residencia e son 4 anos. Ostras. Aínda que aí xa é case como traballar, porque vas O sea, facendo... 6 anos sí, do que é a carreira en sí de medicina, sí. o MIR outro ano, xa estamos en 7, depois outros 3 ou 4 da residencia, Sí, 4. xa estamos en 10, Catro. 11 anos. Sí. E despois a traballar.
O sea, estás falando que tú cando xa tiñas a especialidade xa, a túa plaza de especialidade, será dentro de 10 anos. Pois Ti sí. tes 18 ahora, non? Sí, os 28. Ostras, que fuerte. E o violín? Pois o violín, en principio... Vas seguir tocando violín? Sí, en principio, se podo, vou facer o superior. E se de repente se ve que eres boísima co violín, que tens moito talento, moito, deixame ir. Tú non lle faz caso a teus pais, faime caso. E de repente ves co violín que é unha maravilla, que che din que buena co violín, que maravilla. Entón chega o momento que tens que decidir. Ou a carreira de violín ou de medicina. Pois non sei, o mellor cambian as tornas, pero non sei. Pero ti gustaría che dedicar profesionalmente á música, ao violín, sí? Home, sí, e se podo facer as dúas, mellor. Porque non debe ser fácil, facer as dúas... Canto tempo hai que tocar o violín cada día? Home, moito. Pero Depende do nivel de exigencia que queiras, Pero pero... ti canto tocas cada día? Todos os días intento tocar unha hora e media, Me depende. cago. Aínda que se fago superior, teria que tocar un pouco máis. Un pouco bastante máis. Ostras! Xa me cansei eu, de... Tú entendo que falas inglés, non? Perfectamente, non? Sí, estudámoslo no colexio. Inglés, Sí. perfectamente. Algún idioma máis? Francés. Francés. Eu estudei francés, Podríamos levar unha... Sabes francés? No. Eu estudei francés un ano, pero moi fuerte. Comment allez-vous? Ça va bien, ça va Très bien. Oh. Oh là là. Au revoir. Oh là là. Oh là là. Eu sei la fenetre, que é a ventana. Eu fui unha vez a... Bueno, é igual. É igual, Inglés, francés Comecei alemán. e alemán. Comecei, sí. Por que alemán? Por que empezaste alemán? Porque me gustan os idiomas. Logo, como no mundo do violín hai bastante de alemán, pois dixenlle a miña nai: ai, mamá, quero aprender alemán. E comecei. Sí, porque tiñas tempo libre, ali media hora que tiñas libre. Efectivamente. Vale, véndote a ti, pode parecer que non... Claro, eu vexo e digo, para sacar as notas que sacaste tú, houve que sacrificarse moitísimo toda a vida desde pequena, estudiando moito, deixando de salir cas amigas e cos amigos. É así isto ou non é así? A ver, máis ou menos. Porque se vas ben organizado, ao final tes tempo para sair cos amigos, para estar coa familia. Sí. Todo depende. A ver, quizáis nas épocas de exames tes que quedar na casa estudando, porque non queda outra, pero durante o resto do curso, se o levas ben, xa desde o principio, Claro. pois podes sair. Entendo que xa non é aquilo, nós tiñamos, na miña época había unha imaxe do que se chamaba daquela chapón ou chapona, que era unha persona que non salía da casa, que estaba só ali cos libros, veña a memorizar, como dicían, cos codos así metidos. Claro, Eso xa non é tanto así. Non, xa non é tanto así porque é máis de comprender as cousas, polo menos no meu caso, eu intento comprender as cousas e a partir de aí comezo a memorizar e aprender. Pero tes boa memoria, non? A ver, supoño. Eu se che digo agora 10 números seguidos, tú podes recordarlos. Ostras, isto ocorreuse ahora mesmo. É que non sei, meterte nun lío. escritos é moi fácil. Non, pero eu digo, che, 12:40... No. A Se ver, tú tes memoria de que tú lees algo unha vez e xa te acordas deso. Porque iso é importante para sacar esas notas que sacabas tú. Ler é máis fácil que escoitar, no meu caso. Porque, decir, tú tes facilidade, entendo, tú lees algo e xa che vai quedando. Sí. Porque hai xente que lee e non lle queda. Sí, pero eu intento facer como lectura comprensiva do que din as ideas. Non ler todo, entender todo. Sabes, como... que di este párrafo, que di o seguinte e que di o seguinte. Despois de facer iso, intento entrar en detalles. Como... saco as ideas principais de cada párrafo. E despois profundizo e volvo ler, xa me queda máis fácil. Porque o primeiro, o que conta para mí ao principio, a estrutura. Se sabes a estrutura... Non hai estrutura... Logo... Non hai estrutura... Logo xa sabes... Estrutura. Sí.
sí, a estrutura... De que estamos falando ahora? A estrutura. Eu tiña, ao mellor é algo parecido ao que estás dicindo tú. Eu tiña un profesor, non, era un cura no seminario, que era o noso tutor de bachiller, que nos recomendaba facer chuletas, non usalas. Recomendábanos facer chuletas, porque facendo as chuletas que íbamos memorizar e aprender mellor, que era coller o temario e intentar, pois, claro, reducilo só as cousas importantes nunha chuleta. E, efectivamente, eu facía as chuletas, bueno, levabas por si acaso, depois por si acaso me facían caso. Claro, pero así xa estudabas. Houve lío na PAU cas tecnoloxías para copiar e todo isto, porque sí que vimos nas noticias de que había moita seguridade nos exámenes da PAU, porque, claro, ahora hai moitas maneiras tecnolóxicas de poder copiar. Tú notaches eso? Sí, pasaban así con detectores de frecuencia ou inhibidores, non sei exactamente o que era, pero pasaban por ali. Pero pasaban polo corpo, así? Non, polo corpo non, pasaban polas mesas así acercando aos alumnos. Buscando algún aparato electrónico Sí, que... Vale. ou pinganillos, que tamén... É que iso tamén tamén é deso. É que eu vin no examen do MIR, pode ser no MIR deste ano, un médico que copiou. Ai, non sei. Sí, saleu a noticia, no examen MIR, un médico que copiou. A min ese que non me opere. Pois é a primeira noticia que teño. No, sí que sale a noticia, sí. Colleron, además. Guau. Que eu a veces tamén, no que vai estudiar tú na medicina, nos médicos a veces penso, pa que estudian tamén tanto? Porque depois tedes ali os libros. Entón, cando ves a alguén tal, pois mira, tal, miras aquí, pa. No, o que se chama o vademecum. Claro, pero non vai a ser que te equivoques. Que lle digas que ten algo que non ten. Xa, pero bueno, tú dille que é estrés. Tú cando non sepas o que é, tú dille, eso é estrés. Hai que darlle Toma esta seguridade. pomada e se non che fai nada, volve. Hai que darlle a seguridade ao paciente. Adiante. Tes algún medo, aunque seña moi pequeno, de que chegues á carreira e non sexa exactamente o que tú tal? Ou non tes? Pois non moito. No, Non, claro, porque clarísimo, non? sí, creo que me vai gustar moito a carreira e que A veces pasa a xente, que vai Sí, como sí, sei enfocada a que- unha carreira e despois chega á carreira e non é... hai prácticas con cadáveres e todo iso. Oh, que bonito! E se non veñen mortos de todo, ainda, eso Pero- ainda está... A miña filla, cando era pequena, non sei por que, dicía que quería ser forense. Sí. O pasa que o que non quería era ver cadáveres. Era Pois difícil, forense, pero de guardia, sabes? Que non veña nadie toda a noite, sabes? Está por ali e tal. Sí. Non sei, pois, felicidades. Noraboa. Teus pais Gracias. teñen que estar moi felices, non? Home, sí. Choraron, Cando... Hai unha noticia Bueno, que viñeu algunha lagrimiña. que tú non crías, como foi eso? Sí, que non o cría e que chamei a miña familia Sí. para dicirllo, sí. Porque tú como te enteras da nota? Pois avisaron os meus amigos, que ao parecer estaban máis atentos que eu. Tamén vai abandonada, tamén non estás pendiente da nota. O sea, chamaron tú uns amigos e dixeron, Sí, quitache... dixeronme, xa están as notas. Entón eu mirei no correo. E aí caeuche unha lágrima ou non? Sonrisa. E a teus Sí. pais, a tua mamá, a teu pai, sí? Unha lágrima pequeniña. Sí, algunha caeu. Eu chameinos e xa me abrazaron. Tú imagínate que dentro de 20 anos nos encontramos e eu vou ao médico. Dios non lo queira. Que prefiero ir ao médico que non estar de cadáver, no. Sí. Pero... Pode pasar, Dentro de 15 anos que eu vai ao médico e que tú me digas, eu son Cecilia Fernández, como é Cecilia? Sí. Eu son Cecilia Fernández que me entrevistache. Ostras, vai ser buena. Felicidades a ti e a toda a túa familia, un aplauso grande para Cecilia. Vámonos con Aruna, vámonos con Aruna.